Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo da madrugada, dedicareino a un dos compañeiros de nós, a xente do redor, de gran relevancia, non só polos seus cargos institucionais, senón pola magnífica utilización da nosa lingua para lembrar nos seus artigos aos grandes persoeiros que históricamente fixeron de Ourense un centro de cultura. Hoxe poñerei voz ao que Rosendo Fernández nos relata sobre Marcelo Macías. Por outra banda, o noso compañeiro, o magnífico antropólogo Carlos Xavier Ares Pérez, relátanos o drama que as terras de Viana do Bolo viviron nos tempos en que acostumaba a solagarse ás terras máis fértiles para embalsar a auga que convertirían en enerxía. De ambos mestres, lereimos parágrafos para que co número 16 da nosa revista nas vosas mans gocedes da súa palabra. De Rosendo Fernández, Marcelo Macías. Non escribo hoxe en esta sección sobre un ourensán por ser considerado relevante diante dos moitos méritos que ostenta, como foi en ocasións precedentes. Corresponde a un persoaxe de gran influencia na historia de Ourense, sen ser natural de aquí. Vamos falar da súa obra por ser un ourensán de adopción. No libro Galegos de Ourense, editado pola Deputación de Ourense no 2012, escribe Miguel Ángel González García Tempos, espazos e presencias, un ourensán de Astorga que estudiou Filosofía e Letras en Madrid, opositor á Cátedra de Retórica e Poética, e exerceu como profesor en Mallorca, Badajoz, Xixón e Ourense. Na cidade de Ourense impartiu clases no seminario e na Escola de Artes e Oficios, sendo tamén presidente do Ateneo da Asociación de Prensa de Ourense e da Comisión Provincial de Monumentos de Ourense. No campo da medallística ou numismática foi considerado a maior autoridade a nivel español. Esta é, a grandes rasgos, a biografía de Marcelo Macías. Queridos amigos, seguide lendo este artigo do noso compañeiro Rosendo, porque vos será de moita utilidade. Por outra banda, Carlos Xavier Ares Pérez, o noso antropólogo de cabeceira, nos ilustra no seu artigo A nostalxia que durme baixo as augas do Encoro en Viana do Bolo, o drama do embalsamento da comarca de Viana do Bolo. Tempo despois do seu paso como docente por Viana do Bolo, Carlos Casares escribiu: "Se agora mismo pecho os ollos, podo recordar perfectamente o primeiro día que cheguei a Viana do Bolo, hai xa preto de 25 anos. Impresionoume o Encoro do Bao visto desde a estrada de Agudiña, coa vila colgada sobre as augas que lle daban un aspecto de burgo xermánico refrexado no espello dun lago. É unha imaxe que quedou gravada para sempre na memoria e que forma parte xa da miña vida." Queridos amigos, seguide lendo este precioso artigo que o noso querido amigo Carlos Xavier nos regala en esta número 16 da nosa revista.